Unha obriña que traemos hoxe titúlase Escritos feministas de Rosalía de Castro, publicada pola Casa Rosalía. E o libro vai, vai ademais acompañado da reprodución de fotografías de José Vidal, sacadas do, do arquivo Vidal do Concello de Laxe. E, o que fai é recoller pequenos textos que abranguen dende 1858 ata 1884 pois das distintas obras de Rosalía, e cada un ao principio, é por exemplo, pois pues, miña santiña recolle o poema, pero antes fai unhas pequenas anotacións sobre o que significa cada un dos textos. Entón, e, vese que xa, pois pues eso, desde o ano 58 xa os seus escritos mm, tiñan un marcado carácter feminista da, sobre a independencia da muller e, bueno, penso que nos sirve tamén eh, para coñecer esa parte de Rosalía que o mellor estaba máis difuminada nas súas obras e aquí pois podemos apreciarla dun xeito máis específico. Escritos feministas de Rosalía de Castro.